As pistas de Portosín darán cabida a vindeira fin de semana ao quinto Peque Básquet que organiza o Concello en colaboración co Club de Baloncesto Porto do Son. 500 xogadores e uns 80 voluntarios participarán nesta cita deportiva que promove os aspectos lúdicos por riba dos competitivos. Os árbitros, a Consellería do Mar, que este ano pon os bocadillos, ponlle as pilas ao teu bocata, chamase, a Cruz Vermella e a Protección Civil, a nais, pais, xogadores voluntarios, que en total este ano son unhas 80 persoas. Como dixo o noso presidente, son 500 rapaces, entón hai toda unha infraestructura, toda a logística que nos proporciona o Concello e estamos moi agradecidos a eles porque sempre nos atenden ben e nos axudan en todo o posible. O sábado disputaránse os encontros nas categorías de Baby Básquet e Pre-Mini Básquet. O domingo tocará a quenda aos equipos de Mini Básquet e rematará a xornada cun All-Star no que participarán xogadores de todas as categorías. Temos a colaboración da Federación Galega de Baloncesto cos árbitros, onde se vai a crear o terceiro equipo en algúns encontros. O terceiro equipo consistirá nunha actividade, primeiro formativa para os pais, nais, adestradores, adestradoras, nenos e nenas, que terán unha charla cos representantes da Federación, do Comité de Árbitros, para despois poder arbitrar con eles os encontros cos pequenos. Dende o Concello quixeron agradecer o labor do Club Local de Baloncesto na organización dun evento que require un importante esforzo dado o alto número de participantes. Se ben son novos como asociación e como club, son moitas e variadas as cousas que levan facendo ao largo de todo o ano, xa nas distintas categorías que teñen e distintos equipos que teñen e que se desplazan fora do noso Concello para participar en todas as ligas nas que participan. O concelleiro de Deportes lembrou que, ademais de fomentar o deporte base, este tipo de encontros axudan a promocionar a vila e a atraer novos visitantes.